ten o primeiro Miguel, pasa a curva maldita sen problemas, seguido de Rubén, Raúl, Esteban, Rubén casi cae e Gonzalo o último. Se adelantou Esteban uns cantos. Bueno, vamos a acercar aquí a reta en curva, que vai dar a curva maldita. Seguido de Miguel, Rubén, Raúl, me estoy pinchando con Esteban y Gonzalo. Vamos a ir. ¿Por dónde está? ¡Uy! Alguien chocó ya ahí. Gonzalo sigue último. Hundo retrasado do grupo, pero Miguel vai perdendo posicións. Atención que temos un novo primeiro. Temos a Rubén. Miguel penalizou pasando pola herba. Temos a Raúl, Esteban, Gonzalo, Miguel de último. O retrasado do grupo, como non? Aí teña que estar ese teu posto no sitio adecuado. Temos a Rubén. Rubén despésase do equipo. Creo que vai gañar. Es un gañador nato. Rubén, campeón. Pasa a primeira chamada curva 1 co carrusel, non que ser. Pasa o chimpo. Raúl, non salta, Gonzalo intenta adiantar, Miguel. Bueno, estamos aquí nunha presencia. Rubén sigue en primeiro posto. Aún quedan unas cuantas, Vai Rubén, colla curva. Vense por aquí. Vai saltar, non salta. Nada, unha loita, encontramos entre Raúl e Esteban. Aí salta Gonzalo, intenta adiantar, pero non é capaz Miguel, o retrasado do grupo, se vai demasiado atrás. Aí vemos o primeiro que sigue con ventaxa. Creo que vai gañar, vai gañar. Aí o temos. Vai pasar. Iba Raúl. Había unha loita, ¡guapada total que lo grabé! ¡Toma! ¡Guapada total que lo grabé! ¡Aí va Messi! ¡O retrasado do grupo! ¡Esta non vai último! ¡Increíble! ¡Gradeino! ¡Toma ya! ¡Mi bici, mierda! Ya está acostumbrado. ¡Ahí va Rubén, que non é capaz co bi! Aí o vemos, salta! Vaya merda! Aí ven Raúl. Non queda unha volta. ¡Última volta! Gonzalo intentará adiantar a Raúl, pero non é capaz. Tápame moi ben os huecos. Aí vemos a Rubén. ¡Gañador! ¡Temos un gañador! Rubén. Esteban aquí queda último descalificado. Miguel, que aún no acabamos la carrera, Miguel. Aí está el Gonzalo, el parvo, que solo se sabe defender con insultos. É un merdas do mundo que queda terceiro debido á caída de Esteban. Bueno, aquí vamos a falar co que caíu na carreira. O maior do mundo, o maior de Meira. Que pasou? Foi aí o Raúl, macho, que me tapou o hueco e a estribera metíuseme contra as pedras. Gracias. O carrusel foi o que impediu gañar. Moi ben, un saúdo deportivo que fainos que solo foi unha derrota. ¡Aí temos o gañador! ¡Temos o gañador, Rubén! ¡Sí, señor! ¡Increíble! E sen ataso.